Ola, bos días a todos. Hola, Estamos bos días. hoxe nun evento máis de Industriosa. Hoxe temos con nos a xente de Aventura Plástica, que son un grupo local de Gondomar, para ser máis exactos, que se dedica pues a reciclaxe de plástico e un pouco a concienciar sobre o impacto climático dos plásticos e a sostenibilidade. Así que, sen máis, hoxe deixamos vos con eles para que falen máis do que saben facer. Vale, benvidos a todos. Nada, como dixeron por aí, somos Aventura Plástica, eu chamome Fabián. Eu son Alba. Nada, é un gustazo para nós estar aquí con todos os vos e agradecer moito a invitación da Industriosa por deixarnos este espazo para falar do noso proxecto. Bueno, un gustazo estar con xente así que ten un perfil máis técnico e especializado, entón, bueno, pois vamos a falarvos un pouco de todo o noso proxecto, se tedes calquer dúbida ou cuestión, pois imos falando, vale? Vamos alá. Vale, nos comezamos no 18 a raíz dunha problemática que tivemos aquí no pueblo da recollida de residuos. Bueno, dímonos cuenta de que o plástico enseguida se enchía o contenedor, enseguida había problemas, se vertía polo medio e demais. Entonces, comezamos a darlle voltas, obviamente xa somos xente preocupada polo medio ambiente e pola temática, e comezamos a darlle voltas e atopamos o proxecto Precious Plastic, que é un proxecto a nivel mundial que trata de poñer puntos pequenos de reciclaxe en, bueno, pues alrededor de todo o mundo, realmente. Sí, son con máquinas de código aberto, sí. De xeito de que calquera poida facer o seu punto de reciclaxe na súa zona, non? Nos o que queremos é desenrolar un proxecto tanto de reciclaxe como de educación e intentar aquí na nosa localidade facer, incluso dar puestos de traballo, un proxecto de economía circular e que trate de reaproveitar todos os residuos que xeneramos na nosa zona. Os residuos plásticos, obviamente, estamos falando. Nada, o Aventura Plástica trata 50% de educación medioambiental e outro 50% da parte de reciclaxe, non? Recollemos residuos e os convertimos en obxetos útiles. Na parte de educación, o que facemos é dar charlas e talleres
tanto en coles, como en concellos, como en asociacións, como pode ser pois o que estamos agora. Esa é unha parte que sí que gañou máis peso, máis relevancia nos últimos meses, vale? Porque comezamos a facer actividades, se podes compartir a pantalla duplicada que teño eu aí, ensinamos vos, vale? Nada, comezamos a dar charlas, pois fará 3 meses ou así, vale? Estamos indo pois colexios, institutos, asociacións, concellos, non? Un pouco quen nos queira acoller. Falamos un pouco pois da problemática que teñen os residuos plásticos, non? Facer hincapié en por que un material que a priori é bo e ten unhas boas propiedades se usa inadecuadamente para cousas moi efímeras e que rapidamente desgastamos, e pois un pouco ensinarlles aos rapaces tamén como funciona a xestión de residuos, cales son os problemas que hai, os distintos tipos de plástico, que era o que veíamos antes, que como lles ensinamos as propiedades, e, bueno, todo isto facemos cunha actividade que é a metade teórica e a metade práctica, vale, para entreter os rapaces e que pasen un bo rato, non? Entón, botamos unha primeira hora e media, pois, coa esa parte máis teórica, non? Onde lles lanzamos vídeos, contidos, falamos con eles, interactuamos, un pouco para que tomen conciencia do problema, e pois despois lle deixamos o recreo habitual que teñen, facemos despois unha parte de xogos onde lles ensinamos pois o que estabades vendo ahora en pantalla a separar e identificar os distintos tipos de residuo, identificar a porcentaxe de residuos que non veñen identificadas e que teñen unha reciclaxe moi complexa polo feito de non ver identificadas polo fabricante, non? E, bueno, a eles servelles para facer tamén implicación cos temas das matemáticas e certas áreas que eles tocan no seu día a día, incluso propiedades físicas dos materiais, bueno, un pouco ligando todo isto, non, cos módulos didácticos. Despois, nesa parte práctica, aparte de facer unha separación de residuos, o que facemos é que a máquina inyectora, que é a máquina de Precious Plastic que levamos, que é esa que vedes aí, pois facemos diante deles a transformación, non? Dun residuo puramente a un obxecto completamente novo que, bueno, eles ven como sae quente, como se transforma, nos ensinámoslles un pouco, pois, un a un todo o paso, non? Da obtención da materia prima granulada, a como funciona o molde, como é a inyección, o cambio de estado, non? Un pouco todo este tema. Nesta parte práctica, pois, bueno, como vedes, un dos moldes son unhas peonzas que usamos, os rapaces, pois, volven tolos porque ven como unha cousa que era lixo, a través dese molde, non, de mecanizado, acaba saindo nunha peonza completamente nova, como estas e como esas de aí, que saen quentiñas e, bueno, xa se ponen a darlle caña e, bueno, a verdade que para nós, que no ano no que estemos a xente xogue con peonzas, os rapaces, é unha cousa moi gratificante para nós. Sí. Vale, esa é a parte máis educativa, despois temos o que facemos nós na casa, que sería o reciclaxe. Este reciclaxe o facemos, como xa vos dixemos, a través destas máquinas Precious Plastic, que son máquinas de código aberto. Quen teña coñecementos tanto de electrónica como de algo de mecánica e soldadura, pode perfectamente, nun taller como da Industriosa, seguro que poden perfectamente facer estas máquinas. Nós non nos dedicamos a eso, e, polo tanto, tuvemos que compralas. Pero, bueno, sempre hai melloras que facer, sempre se nos ocorren ideas. Podes quitar a pantalla ahora, Xavi, o escritorio. Gracias. Entón, moitas veces o que precisamos é xente que nos bote unha man en cousas tan sinxelas para o que sepa, como pode ser a soldadura. Ahora estamos pendientes de soldar unha malla na trituradora e demais, e iso é o que nos dificulta un pouquiño, que nos ralentiza o noso traballo, non? Sí, claro, hai determinadas partes técnicas, non, de este tipo de proxectos, sobre todo no tema da maquinaria, despois falaremos máis adiante, que xurden espacios dedicados exclusivamente a facer isto e a comercializar estes produtos, pois un pouco o tema de controlar de mecanizados, de torno, un pouco de soldadura, electromecánica tamén, un pouco para unha inversión de xiro dun motor ou certas cousas algo básicas para os coñecedores da materia, pero para xente, pois eu que son do audiovisual ou ela que é comercial, pois non
non pintamos nada, non? Nese mundo, e, bueno, a verdad que aprendimos un montón, dende que comezamos con isto, aprendemos un montón de cousas, non? Vale, agora eu vou a facer un breve resumo dos tipos de plástico, porque non todos podemos tratalos con estas máquinas, de feito son unha minoría en tipos, unha maioría en cantidade, despois me explico. Principalmente os plásticos se dividen en 3 tipos. O primeiro serían os termoplásticos son os máis habituais, os de consumo diario, as botellas, os tapóns, son plásticos que están compostos por cadeas de polímeros moi largas, pero cadeas independientes. O que lle fai isto que non estén atadas esas cadenas, quere decir que o plástico pode fundirse e pode volver a inyectarse ou pode volver a solidificarse e ter as mesmas propiedades que tiña previamente, non? Como xa vos digo, os termoplásticos son casi os de consumo diario, os botes de champús, de detergentes, as botellas de auga, os tapóns, bueno, os plásticos que vemos habitualmente. Despois habría unha segunda clasificación de plásticos que serían os termofixos, que son plásticos que tamén están compostos por polímeros moi longos, por cadenas moi longas de polímeros, pero no proceso de fabricación dese plástico ten un proceso químico que se chama curado, no cual esas cadenas se entrelazan entre sí. Eso fai que non se poidan fundir e volver a solidificar. Como exemplos destos plásticos poden ser os plásticos que se usan en automoción para a fabricación de coches ou para a fabricación incluso de avións, moitos que temos na casa como os que temos nos electrodomésticos ou algo moi visual como é os puños das sartenes ou das tixolas e os dos tapóns das ollas, non? Eso si se nos queima, vedes que se deforma e se queima, o sea, a palabra é que se queima, non é que se funde. Entón é un plástico que non volve a ter as mesmas características. Todos os termofixos son moi complicados de reciclar, teñen procesos físicos e químicos complicados. E habría un último tipo de plásticos que serían os elastómeros. Son todos os elásticos. Son cadenas tamén moi longas, pero que están encollidas. E o que fai é que se poidan, baixo unha forza que se exerza no material, se podería deformar e volvería ao seu sitio inicial, ao seu estado inicial. Todos os cauchos, os neumáticos, as suelas dos zapatos, as gomas elásticas, as gomas de borrar incluso levan este tipo de elastómeros. Entón, se dividirían entre esos 3. Nos traballamos solo con un tipo deles que son os termoplásticos. E dentro dos termoplásticos hai moitos dos que tampouco se poden traballar, pero os maioritarios en cantidade son os polipropilenos e os polietilenos. Esos dous tipos son os menos tóxicos, por eso nos atrevemos a traballalos aquí. Aínda así, todos soltan os seus fumes, hai que ter cuidado, traballamos con máscaras de gas, estamos nun espacio que cada vez que encendemos, que fundimos os plásticos, obviamente se ventila e se abre todo isto, non? Os que traballamos, que me perdín, estábamos cos polietilenos e cos polipropilenos. Os polietilenos pode ser de baixa ou de alta densidade. O de baixa densidade suelen ser as bolsas que coñecemos, ou os embalajes de todo tipo, son os plásticos máis flexibles e estamos comezando a experimentar con eles, ata agora non habíamos traballado. Traballase dun xeito distinto, vale? Porque trátase de facer capas, entón o que se poden facer son como coiros sintéticos ou tipo cartulina, podríamos decir, en función do laminado que lle botes, vale? Isto se pode coser, podense facer bolsos, podense facer todo tipo de cousas que se te ocorran, sempre... Este non o estamos traballando en modo botalo a trituradora que temos aí detrás, vale? Porque se enganchan as cuchillas, cada plástico realmente requeriría dunha configuración de cuchillas pertinente. A electricidade estática nos complica moito, eso tamén. Se quedan moi pegados nas cuchillas, a fricción das cuchillas xenera esa electricidade que fai que os plásticos moi lixeiros sean moi complicados de triturar. E sobre todo porque se enreda, ao final é como botarlle ou redes de pesca ou este tipo de produtos, a trituradora vaille costar bastante elevados. Pero vamos, estamos comezando a experimentar con este tipo, co outro, co 5 e co 2, polietileno de alta densidade e polipropileno, son cos que máis traballamos inyectando cousas e facendo cousas. Entre eses dous que traballamos hai unha pequena diferencia. O polietileno queda máis denso,
máis pastoso, sí. E o polipropileno é moito máis fluido, o que nos permite que o polipropileno poda facer figuras de máis detalle, ou que poda chegar ata o último resquicio do molde, non? Por moi complexo que sea. O polietileno ás veces queda moi pesado, moi viscoso, non? Por así decir. Espero que nos entendades. Vale, Vamos a ir entrando no noso proceso de reciclaxe, vale? Que, bueno, é un pouco o que estábamos introducindo. Nos traballamos con eses dous tipos, principalmente de plásticos, o tipo 2 e o tipo 5. Facemos algunhas probas con outros. Quería introducir unha cousa sí, que se me esqueceu. Incluso entre os mismos plásticos, o sea, é dicir, podemos ter varios polietilenos que están marcados como 2, se poden comportar de diferente forma, é unha dificultade que nos estamos atopando. Estamos comezando a estudiar moito o tema dos aditivos aos plásticos. Os aditivos son sustancias que se lle meten aos plásticos sin que estos modifiquen a estrutura principal, pero sí que fai que podan cambiar algunhas propiedades como sea a temperatura de fusión ou demais. Atopámonos con que un polietileno azul comportase de forma diferente que un polietileno blanco. E iso ten que ver cos aditivos que se lle botan. Os aditivos poden ser colorantes, poden ser plastificantes que fagan que o plástico sea máis fluido, poden ser retardantes de llama cando interesa pois, para a fabricación de casas ou así, o que se utilizan son retardantes de llama para que eso non prenda lume. E, bueno, hai aditivos a tutiplé, hai un mogollón de aditivos, todos os plásticos que coñecemos teñen aditivos, polo tanto, aínda que estemos falando dun tipo de plástico, pode comportarse de diferentes formas. Por exemplo, o caucho é un tipo de plástico, pero según que aditivos teña, pode ser un neumático ou pode ser o colchón dunha cama ou pode ser a suela dos nosos zapatos. E, sin embargo, é o mismo tipo de plástico. Eso é o que quería, porque é moi importante e nos está volvendo un pouco tolos tamén a hora de traballar cos plásticos. A verdade é que canto máis aprendes e canto máis te metes na curva, máis cousas atopas bueno, a verdade é que un mundo apaixonante. Vale, vou compartir pantalla dun escritorio que acabo de mandar ahora, Xavi, para poñervos en situación. Falábamos antes do proxecto Precious Plastic, vale, que é un pouco as máquinas de código aberto das que falamos, vale? Este proxecto comezou en 2013, nos collémolo no 18, xa estaba evolucionado, pero ahora nestes últimos anos tivo unha curva de crecemento moi importante en términos de desarrollo das maquinarias. Entón, bueno, pois son máquinas de código aberto, todos os planos están aquí feitos e son máquinas pensadas para facer tres tipos de transformación de plástico, vale? A nivel industrial hai outras, aparte destas, non? Vamos a falar agora, por exemplo, excluiríamos o rotomodelado e o soplado, non? Para facer cousas ocas, non? Con aire de por medio, eso se fai a nivel industrial, pero a nivel de código aberto é complicado de levar a cabo, non? Entón, bueno, temos aquí a trituradora, espera que saco aquí o cursor, vale? A trituradora aí na esquerda, son máquinas que van facer copos de plástico. Temos unha vía extrusora, que despois entraremos en detalle, unha máquina inyectora, que a que nos temos, que é unha das máis económicas que facer, e outro que é unha sheet press ou unha plancha, calor, ao final é por compresión, vale? Para que nos entendamos, en vez de inyectar, trátase de comprimir e quentar ao mesmo tempo. Tedes información... Mira, que vos a parar, porque teño aquí un par de preguntas e igual é o momento ahora. Vale, perfecto. Pregúntanos Jorge Lama en YouTube a partir de que tamaño está reciclando a industria os PETs, que entendo que, bueno, ahora que falabas da máquina da primeira delas que... penso que entendín. Normalmente a industria o que se está escapando nos cribados, hai un cribado que de obxectos pequenos, vale, todo que é inferior a 5 centímetros non entra. Normalmente, da igual o material que sexa. Isto mete no punto de mira tapóns e pequenos obxectos. O PET, por norma xeneral, na industria reciclase moi ben. É dos máis fáciles de identificar e de separar que as máquinas que teñen automatizadas. Nos consta que a fracción de PET é a máis interesante. Unha, porque hai un gran volumen e, polo tanto, teñen negocio.
E outra porque, claro, é máis fácil tamén por densidades de separar de outro tipo de plásticos, entón o PET traballa no ben e se recolle. Nos, de feito, non se traballa, vale, con este proceso de Precious Plastic, porque o PET ten unha peculiaridade que cristaliza moi rápido. Si se está usando para impresión 3D, con copos de PET, para convertir o PET en filamento, e cousas así, pero non para inyectar, nin para facer estes procesos que facemos nós. Entón, bueno, nos o PET, de momento, vamos a seguir facilitándolle a industria, se que queremos facer algún experimento, pero en principio o PET sí que non é dos preocupantes de cara a que non o reciclen cando botes no contenedor amarelo, porque é o máis rentable. E a industria demanda PET para reciclar, non? Para fabricar as botellas de RPET, que agora que a normativa europea obliganlles cada vez a usar máis PET reciclado, sí que se fai. Vou engadir un pequeno comentario con respecto ao PET para que sepamos todos que é moi facilmente reciclable, como nos acaba de decir Fabián, pero non é reutilizable. É dicir, unha vez acabemos a botella de auga, non debería de reutilizarse. A partir do segundo ou terceiro uso é cando o PET comeza a soltar os tóxicos. Entón, xeralmente suelen ser cousas de un solo uso e é no que máis insistimos de que se evite a todos os plásticos de un solo uso, obviamente, e o PET está entre eles. Suelen ser envoltorios de alimentos ou botellas de bebidas. Podes sacar, se queres, o escritorio ahora, mentre estamos con isto, Xavi. Sí, é que tiña outra pregunta aquí. No, eu non, é vos. Tiña outra pregunta de Óscar Freire, a ver se poñela aquí. Neste tipo de plásticos poderían incluirse os envoltorios dos medicamentos? Medicamentos. Os envoltorios dos medicamentos suelen estar compostos por moitos tipos de plásticos. Estou pensando nas de pastillas, nos de xarabes, todos están compostos por moitos tipos. Non sei a que se refiere exactamente neste tipo de plásticos, poderían incluirse os envoltorios. Non sei a que tipo. Xusto foi o que lle preguntei eu, pero... Pon aí abaixo, as tabletas das pílulas, por exemplo. Vale, as tabletas das pílulas, se non me equivoco, debería de ser PET e despois leva aluminio. Todo o que cubre a parte de atrás da pilula é aluminio, entón é moi complicado, eso sempre vai aparte, todos os medicamentos vai aparte, porque xa de por sí o seu deseño está moi mal feito e dificulta moito o seu reciclaxe. Habría que eliminar todo o aluminio para poder sacarlle o PET e non é tan sinxelo. Eu, despois do que coñecemos, imagino que moito deso acaba en vertederos. Non creo que se recicle fácil. Para poñer en situación, realmente sí que estaríamos falando de que a industria farmacéutica, todo o tema sanitario tamén, de dentistas, todo este tipo de temas, os envases están moi mal plantexados. Unha, porque non veñen identificadas, vale? O que vos falábamos antes, nos estamos imaginando que pode ser PET mezclado con aluminio, pero absolutamente ningún blister de pílula nin nada, ningún ben identificado, vale? Co cal, que calquer reciclador vai a poder facer unha reciclaxe dunha cousa que non está identificada, averiguarémoslo ahora cando sigamos na charla, é imposible, inda que se queira, non o van poder. E despois determinados botes, que sí que pode ser o bote de polietileno, un pouco o que queremos transmitir é realmente os produtos que están identificados correctamente, despois veremos que hai casos nos que se identifican incorrectamente de forma totalmente contradictoria, se lles pode manter unha cadena de reciclaxe, pero os produtos que veñen sin identificar os tipos de materiales dos cales está composto en base, é imposible reciclarlos por esa propia definición, de que non sabemos que é nin de que está composto. Sí, constame que en medicamentos, tamén xeringuillas e cousas así, pois os plásticos non veñen rotulados, ocurrenseme moitas veces pois os tapóns das agullas, non? De pinchar. Posiblemente ese tapón sea un polipropileno ou sexa unha cousa así, pero é tan pequeno e ben sin identificar que eso vai a ir a un vertedoiro, pero seguro, sí. Sí. Vale, pois vos deixo, bueno, se hai alguma pregunta, vos interrompo outra vez. Vale, perfecto. Vos poño outra vez a pantalla. Nada, ahora vamos a explicarvos xa o que é o noso proceso de reciclaxe, vale? O primeiro que nos facemos é recoller e limpar.
Pon outro vídeo que tiñamos aí a medias. Deixamos esa para despois. Vale. Ese, aí está. Aí está. Empezamos facendo recollidas puntuais no noso barrio, por desgracia, a nada que fagamos un pouco de recolla xa colapsa o noso sistema, non podemos procesalo máis, vale? Despois, ese plástico temos que limpalo ben, limpalo moi ben. E separalo por tipos. Sí, o que facemos despois da limpeza, unha vez estén ben limpos, non pode haber ningún tipo de impureza, nin de graxas, nin de po, nin nada. O que facemos é separalo por tipos. Non podemos nunca misturar un polipropileno con un polietileno, porque senón perderían as propiedades de cada un deles, sería unha mestura. Non podemos clasificalo así. Entón, separamos primeiro por tipos, ben separado, e despois, como vedes aí, o separamos por cores, para facer unha paleta de colores e trituralo por separado, non? Para despois misturarnos como queiramos. O seguinte paso, unha vez limpo e ben separado, xa sería a parte do triturado. Correcto. Van a entrar agora unhas imaxes aquí cando rematen os tapóns, a trituradora esta máquina que temos aí nos detrás, vale? No noso caso é pequeniña, unha versión 2.1 de Precious Plastic. Os obxetos grandes, como estades vendo na pantalla, témolos que cortar a man en cachos máis pequenos para que entre os coma sin atascar, vale? E a máquina trituradora pois está composta dun motor, vale? Unha motorreductora para baixar a 40 voltas, 50 voltas e un acople intermedio para adaptar os diámetros da saída da reductora co eixo de cuchillas que o que estades vendo na pantalla. Aí se bota a materia prima, vale? Eso o que fai é ir dando voltas e cunha malla que ten na parte de abaixo, en función do tamaño que teña esa malla, vale? Aí estades vendo a grande, aquí temos unha máis fina, e sai un copo pois máis fino ou menos fino, vale? Pausa aí se queres este vídeo, Xavi, e vos ensinamos, ponnos a pantalla completa, e vos ensinamos un pouco a trituradora si queredes, in situ, vale? En marcha un pouco. Vamos a ver por aquí. A ver que non se colga a imaxe ahora, que estes son os momentos sempre máis delicados, vale? Bueno, vale, aquí vedes o que vos falaba, a parte do motor, no noso caso é de 1.5 kW, é moi importante meter un máis grande e máis potente, vale? Porque nos no noso caso atáscase frecuentemente con obxetos bastante simples, como os vasos de yogur, que, bueno, vedes que aí os temos casi que partir en cachos para que non atasque, pero, bueno, isto é un pouco porque o que non quero é estar facendo desatasques constantemente, non? Ten esta parte de aquí, vale, que é un acoplador cun momento elástico, cun material elástico, para que cando se atasque non sufra todo o que é a reductora e o motor, vale? No noso caso, penso que podría ser mellor, vale? Nos esta máquina non a fixemos nós, fixéronola. Bueno, sí que é verdad que ás veces por fricción se quenta isto bastante e deixa de funcionar de forma eficiente. Bueno, sí que non sei se é porque os diámetros non están ben feitos ou non sei que pasou porque eu non fun o enxeñeiro desta bicha. Entón, bueno, como vedes ten un eixo máis fino, vale? Que este é o que está acoplado aquí cunha peza que fixo un tornero que se encargou, e aí vedes a configuración de cuchillas, nada. É moi interesante que teña unha función de inversión de xiro, vale? Neste caso, nós temos a seta de arranque, un sentido e outro sentido. Nós con isto tardamos, a verdad, que unha barbaridade, porque non controlamos nada de electrónica, o motor era monofásico, axudounos Javier, un profesor dun ciclo de FP na Paralalla, e nos fixo pois aquí unha caixa cuns relés, cuns contactores, de forma que, bueno, finalmente, pois, podemos darlle para atrás, porque ata antes estábamos dándolle cun martelo e cun pau, puña esa cousa moi interesante ás veces. Entón, bueno, voulle botar aquí uns vasiños aí para que vexades como vai. Nada, non ten nada, botas e o que botas para dentro pois xa ves que o vai machacando, unhas veces con máis ganas que outras.
E, bueno, como vedes, os medios vasos, ademais, agora está fría, levos bastante ben. Vou a botar un vaso enteiro, a ver se atasca, para que vexades a problemática que pode sufrir a veces. En este caso parece que non, vale, hai días que ten días vos, vale, esta nena, aí está, aí atascoues, entón hai que inversir o xiro, darlle a volta para atrás, desatascalo un pouco, volves a darlle para diante, e en principio tiraría. Como podedes ver, cun vaso de yogur simple se atasca, co cal aquí temos pouca potencia en termos xerales. Bueno, veredes despois se entrades no mundo de Precious Plastic que hai máquinas de doble eixo, vale, que teñen dous eixos, cuchillas que van hacia dentro as dúas e que o trillan todo. Bueno, o que vos comentaba, a base de ter esos atasques, cando atasca, isto para, isto sigue xerando, a fricción que se orixina aí, pois fai que perda a eficacia, entón despois de levar un bo rato con ela, pois nada, normalmente hai que parar, non se lle pode dar un uso intensivo, porque, bueno, xa vos digo, o motor quéntase, o propio motor, o uso, e ás veces, pois, quéntase o resto, non? O engranaxe ese que temos aí. Entón, bueno, nada, eso, se queredes trituradora, metede un bo motor, Sí. traballalo ben, bueno, se alguén quere algunha axuda ou tedes o noso contacto, contactádesnos, estaremos encantados de botarvos unha man con todo o que necesitedes, vale? Vale, desa trituradora o que nos vai a sair é a materia prima. Non temos por aquí un pouco de triturado? A materia prima que é o triturado. O triturado dependerá da malla que teña a trituradora. Sí, bueno, sí, xa imaginades, son copos de plástico. O tamaño dese triturado depende do burato que teña a malla, non? Se é máis pequeno, vai a salir un triturado máis pequeno, e se é máis grosso, xa sale máis gordiño. Sí que nos demos conta, e é obvio, por outra parte, que canto máis fino sexa o triturado, máis eficaz vai a ser traballar con el. Me refiero, antes se vai a fundir o plástico, antes vai a encher os ocos que teña no depósito, por exemplo, da inxectora ou de algún molde en 2 dimensións que temos tamén, e é moito máis eficaz o triturado pequeno. Obviamente, leva máis tempo pasando polas cuchillas, non? No noso caso tiñamos unha fina posta, vale? Pero como dicíamos, non sabemos soldar, a tiñamos cunha cinta americana Extreme Extra Pro, bueno, un día que enganchou unha, casi se lía parda aí no taller. Sí. Entón, bueno, pois este tipo de trangalladas son as que nos retrasan un pouco nos tempos de facer certas cousas, non? E nós, bueno, como xa vos dixemos, temos unha trituradora e unha inyectora. A inyectora é o proceso xa final de inyectar no molde o plástico fundido, pero Precious Plastic sí que ofrece outro tipo de máquinas, como antes vos ensinamos, que sería unha extrusora. Compárteme ahora, se podes, o escritorio, Xavi. Ahora, vou a pasar unhas preguntas antes deso. Vale. Que acaba de chegar de Sergio. ¿Habéis pensado en añadir un sensor de giro al eje de las cuchillas para que se detenga automáticamente cuando se atasca? Súper interesante. Sí que coñecemos o tema, pero como non temos coñecementos do tema, non temos nin idea nin de por onde habría que empezar. Sí que, ahora que íbamos a falar das máquinas, hai certos talleres dos que se dedican a facer máquinas, vale? Que están exclusivamente centrados nese tema. Por exemplo, hai unha xente en Cataluña que o que fixo foi evolucionar un pouco estas máquinas de Precious Plastic, eliminando certos defectos e engadindo ese tipo de melloras e automatizacións para que sexa todo máis desatendido, non? Entón, sí que é unha proposta moi interesante, tendríamos que ver como materializala. De todas a todas, nós estamos vendo que está sendo xa un pouco o cuello de botella esta trituradora con ese motor, porque sí que cando te posa a recoller plástico aparecen vos kilos moi rapidamente, necesitamos algo máis potente, de primeiras máis potente. Pero sí que todo ese tipo de melloras son moi interesantes.
realmente un pouco a base de experiencia de usuario con este tipo de máquinas que atopas pois cousas que as deseñaron así no código original, pero que, bueno, pois igual non eran todo óptimas que deberían, e sempre se lle pode dar unha volta máis. A verdad que sí, bo apuntamento. Logo teño outra pregunta aquí interna que me preguntan, bueno, me comentan que en Alemania nos supermercados que hai máquinas que detectan automáticamente o tipo de plástico das botellas, bueno, pois porque o reciclaxe vai por segundo tipo de plástico que che pagan pola botella, e si sabedes como funcionan, se usa algún tipo de láser ou de luz óptica. Normalmente as identificacións de tipos de plástico así a nivel industrial e tal son a nivel óptico. Así que por láser é onde, por exemplo, pois os plásticos de cor negra poden ser un problema, hai determinadas tal. Tamén é verdade que tanto Alemania como Suiza como eses países, eu nacín alá, xa nos anos 90 estaban facendo este tipo de políticas, non? De envases retornables que che dan cartos ou ticket na compra, descontos, este tipo de políticas. Entón, é un sistema que xa está moi instalado e instaurado. É moi posible que a maior parte dos envases plásticos que hai en Alemania estén correctamente rotulados. O problema que hai co tema das rotulacións e dos tipos de plástico é que non hai unha normativa nin internacional, nin europea, nin de ningún xeito. É un vale todo, non? Entón, nese termo é super difícil poñerse estrictos cos fabricantes e dicirlle non pode sair á rúa un produto que non este identificado os materiais do que está feito o seu envase, non? Claro, mentres non sea obligatorio, hai empresas que sí, que marcan todos os seus envases, pero non é obligatorio. Os sistemas, sí, é por frecuencias, non? É pola emisión, é por un sistema de longitude de onda que desprendan os plásticos. Realmente non debería ser tan complicado a identificación. Incluso podese facer por densidades. En Precios Plástic podedes ver experimentos de traballar con líquidos e ver que densidade ten cada plástico. Si, obviamente, esos sistemas que hai por ali e que hai aquí tamén. O caso é que se usen tamén. Claro. Bueno, facilitaría moito que tuveran un pequeno número que non custa tanto, a verdad. Os que non temos... E que teñan ben posto, porque temos atopado cousas raras, pois iso, un plástico chamado PET con número 2 que non corresponde, plásticos que son exactamente iguais e que veñen coas dúas nomenclaturas, cousas que veñen mal etiquetadas, cousas que veñen sin etiquetar, a verdad que cando te posa unha barbaridade o despropósito que atopas. Seguimos entón ou tes máis preguntas por aí, Xavi? Non hai máis preguntas, pero bueno, se tedes preguntas, non hai por ahora, se tedes preguntas, escribid aquí no chat e xa sabedes que as... Perfecto. Vale, sígueme co escritorio. O escritorio, sí. Aí está. Vale, e vamos a falar agora das extrusoras. Vamos a irnos a vertiente Pro. Vale. Aí aparecen un pouquiño máis grandes e aquí temos unha trituradora, unha extrusora, vale? A extrusora é unha máquina que é moi parecida á trituradora, ten un motor, unha motorreductora, o que ten é un tornillo sen fin, vale? Un tubo con un tornillo sen fin, unhas bandas de quecemento, varios controles de temperatura PID, vale? É un variador de frecuencia para variar a frecuencia da rotación do eixo para pois enviar un chorro máis constante ou menos constante. E o que fai é pois botar na punta un fío de plástico constantemente, vale? En función da boquilla que se lle poña, pois máis gordo ou máis fino, vale? Estás usando para facer vigas largas, non? Digamos de 2 metros de plástico, unha sección cuadrada ou redonda, para facer ladrillos, para facer cousas grandes, e tamén hai inventos para facer filamento de impresión 3D, o que pasa que, bueno, é sacar un fío máis finiño, un das partes máis complexas, non? Pero é sacar un fío fino que se vai enfriando un pouco e lo enrolando nun carrete, bueno, esta é un pouco a máquina extrusora, por comentarvos como funciona, porque como non a temos, para que sepades como é. E despois, que máis tenemos? Outro sistema sería a press sheet. Bueno, aí é press sheet, pero sería realmente
moita xente usa un forno normal e corriente, bueno, non mezclemos, se o usas para os plásticos non o usedes para facer o xurel, pero o forno o que fai é quentar e despois con presión se mete en dous moldes, ou se queredes facer unha plancha fina, serían entre dúas placas metálicas, comprimilo, esperar a que enfríe, sempre esperar a que enfríe, non saquemos quente do molde o plástico nunca. Ahora falamos delo. Porque eso vai a buscar, en canto enfríe, vai a buscar o seu sitio e non vai a quedar como queremos. Sempre ese tempo que se perde enfriando, non? Aquí tedes unha plancha que intentamos facer, pero que se nos escapou, a sacamos antes de tempo, entón, pois ela revirinchou, olvídate, que non intentamos volver a quentar unha vez a estrutura xa colle a forma, eso casi prácticamente desfacelo de trituralo e volver a fundilo, pero en fundilo e facer unha bola, como unha bola de masa e tal. E volver a empezar, sí. Os planos das máquinas están disponibles, sí que é verdad. Na versión básica, é verdad que despois te pos a facelo e te atopas con contrapesa. Hai certas cousas que non che din de todo, non? Pois, digamos, o acoplador ese que vos ensinaba antes, está aí. O acoplador ese, por exemplo, ninguén fala del nos proxectos originales, pero sí que os usuarios a partir de ir facendo, bueno, non sei nos últimos planos, a verdade que fai tempo que non os reviso, pero sí, a idea é que alguén local poida fabricalas e poida facelas, incluso, bueno, nos estamos un pouco tentando conseguir que algún ciclo de formación profesional integre este tipo de proxecto nunhas prácticas interciclo, onde realmente podes xuntar os de soldadura e os de electromecánica rapidamente e ter un proxecto interciclo moi chulo. O custe pode variar moito, claro. A trituradora depende, se estamos falando solo en materiales, podemos darche as dúas vertientes, vale? Un solo materiales, como é a nosa, que a fixo un mecánico local, neste caso, sen inversión de xiro nin nada, penso que foron as pezas sobre 700 euros, foi o que nos pasou el. Por exemplo, a nivel profesional desta xente que vende as máquinas, vale? No caso de Portugal, que foron os que nos vendeu a inyectora, que está aquí, esta máquina inyectora, vale? Precious Plastic Portugal ten un laboratorio en Oporto que se chama Opolab, se dedican exclusivamente, bueno, aparte de máis proxectos de arquitectura que fan, a facer e vender máquinas Precious Plastic. Eles piden por unha trituradora 1.700 euros máis IVA. Sen inversión de xiro, bueno, sí que é verdad que ten un motor de 3 cabalos, máis robusto, é unha versión 3.1, vale? A poñen máis bonitiña e tal. Sí, bueno, píntano todo, traballano todo, está moi ben. Despois, se te metes noutros fabricantes, que vamos a aproveitar este momento para falar deles, que son o que vos dicía antes, son talleres específicos que desenvolveron unha actividade en torno a facer máquinas, moldes e vendelo. Traballan moito todos, porque están xurdindo moitas iniciativas como esta, están todos vendendo bastante, o cal, se alguén coñece o tema e quere estudar a posibilidade, que sepades que hai nicho, tanto en máquina como, sobre todo, no tema dos moldes e dos mecanizados CNC, vale? Entón, bueno, claro, de aí po norte hai que ter en conta que esta xente pon ese precio para a súa máquina, pero é o seu traballo tamén, entón aí cada un é libre de tal. Hai outra xente catalana, vale, que é Plastic Hub Cat, que fan máquinas, pero eles desenvolveronas todas, máis alá dos planos originales, vale? Entón, teñen esta ferramenta que falaban antes dun sensor para autocambiar o xiro automáticamente, implementaron este tipo de cousas, eixos máis gordos para que aguante máis, bueno, eles evolucionaron as máquinas, teñen un coste moito máis elevado. Claro, cada un, a medida que vai facendo as cousas, marca as súas pautas de negocio. Hai unha xente en Austria que son Plastic Pneur, que eles fixeron unhas máquinas o seu xeito, con moita madeira, moitos acabados en madeira, todas con certificación CE, e, bueno, esas sí que son ahora mismo das máis caras que hai no bazar de Precious Plastic,
bueno, insisto, eles venden, eles vai ben, e teñen un bo produto bastante optimizado a nivel de experiencia de usuario, de mellorar estas cousas que nos vamos atopando ahora a medida que traballamos cas máquinas. E despois hai un taller en Rusia que fai moito volumen das máquinas normais e que vende un montón e, bueno, podelos buscar por aí no bazar de Precious Plastic e aí tedes un pouco toda a información. Eu quero engadir que antes de ter todas estas máquinas o pasábamos moi ben cunha sandwichera e cunha pistola de calor facendo un montón de trapalladas. A inyectora está moi guai, pero tamén é moi limitante porque os moldes son moi caros. Entón, nós temos dous moldes agora mesmo, un de peonzas e outro de pomos, de portas e de percheros, non? E está guai, está moi ben. Pero sí que é cierto que a imaginación, o sea, ao final é quentar o plástico e volver a facer algo con el, o sea que nos estamos indo moito a un tema máis artesano e máis sinxelo e máis económico e os resultados son moi guais, traballamos moito coas texturas dos plásticos e tal, e, bueno, hai infinidade de cousas. O Precious Plastic estuvo moi guai para abrirnos a mente, para saber que realmente se pode traballar co plástico, se pode reciclar en casa, pero, bueno, eu estou escapando, sinceramente, un pouco das máquinas en sí. Gústanos probar, estamos os dous escapando, gústanos probar con outras cousas. Son ferramentas, están guai, pero, bueno, é verdad que algunhas a xente as vende por uns custos elevados. Nós, bueno, pois nin coñecemos moito o ámbito dos talleres locales, nin dos mecánicos locales, nin tal, pero, bueno, xa somos máis dunha rama informática comercial ou así, que non destes aspectos. A pesar de que somos perfectamente conscientes que vivimos nunha rexión onde a automoción e o naval son das industrias máis potentes e sabemos de sobra que hai xente por aquí que pode facer virguerías. Estamos simplemente, pois, bueno, surfeando a ola e vendo en que momento pois nos atopamos e vamos evolucionando un pouco o tema. Seguimos un pouquechiño máis que non sei onde nos habíamos quedado. Quedaremos na compresora. Compresora xa estaba visto. Calor e despois presión e esperar a que enfríe. Non hai moito máis. Esta é unha plancha que pode facer taboleiros, que penso que dun metro por un metro, hai nas dun metro por un metro e medio por metro e medio, vale? E, bueno, para aí a xente que coñecemos que está traballando con unha, igual che entran 20 kilos de plástico para facer unha plancha. Outro tema importante con isto, podes sacar xa a pantalla esta compartida, Xavi. Outro tema importante con isto, o direi, acabaseme de escapar. De ir la olla. Eso por andar mandando a Xavi e tal, e cual. Os moldes? Igual se te ocurre despois. Vamos a falar un pouco dos moldes. Bueno, sí, da inyectora. A inyectora... Inyectora moldes. A vedes aquí. Si queres traer a... É un sistema moi básico. Non, porque está fría. Está fría. Vale, é un sistema moi básico. Esta palanca debería estar aquí arriba e este pistón métese hasta aquí, hasta o fondo. Por aquí metemos o plástico. Esta parte de aquí, esta barra que estou tocando, vale? Eso é un pistón que entra neste tubo, que este é o tubo que ten a resistencia e a sonda de temperatura. Aquí por esta parte está o interruptor e o controlador de temperatura, vale? Bueno, con respecto a isto hai diversas construccións, pero ao principio é básico. Metes os copos polo cazo de entrada, isto está levantado, vale? De forma que queda o cazo liberado, ahora está atrapada porque sempre se garda dentro. E nada, o que se fai é encher todo eso de plástico, tapalo, bueno, vedes que o tapamos cun gato rústico e cunha espátula de rascar. E se lle acopla despois, cando está quente, pois moldes, vale? Os moldes era, como os comentábamos antes, son mecanizados. Entón, vimos para casa a trituradora. Vale, os moldes son mecanizados en aluminio. Bueno, poden ser mecanizados en aluminio ou cortados por láser, vale? Nos cortados por láser comezamos a facer algún, pero temos un problema que vos ensinaremos agora a medida que vos ensinamos os moldes, vale? Este é un molde mecanizado CNC dunha peonza, vale? Entón, se a peonza, poño unha peonciña aí abaixo. Aí está. Entón, bueno, isto que lles ensinamos aos nenos como se transforma unha cousa noutra, vale? Claro,
Isto é unha limitación para nós porque aínda non coñecemos este mundillo deste deseño 3D que é de moldes, non de figura final, senón de moldes, cara a poder facer cousas nosas e saírnos un pouco do que xa está feito, vale? Bueno, todos, non todos, pero este ten unha salida de aire, vale? Que é ese risco que vedes aí que está rasgado, vale? Xuntado para que De forma que se hai aire... O podedes aquí. ver neste molde, nada, da igual. Esta Claro. sería a saída de aire, por si, bueno, pois precisamente como o seu nome indica, si se ha quedado algo de aire no molde, pois sairá por aquí e o plástico cubrirá todo o volumen do molde. Que cousas comezamos a ver a medida que as usamos? O primeiro é o tempo, isto era o que iba a comentar antes cando dicen que era moi importante. O tempo de fabricación das cousas, vale? Realmente nós para sacar unha peonza estamos tardando como 8 ou 10 minutos, depende de como de centrado estes o día. Por exemplo, tardamos neste que realmente diseñaron ben a parte dos tornillos, que só ten 2 tornillos e despois ten outros 2 pasadores que encaixan, pero ti realmente só tes que soltar 2 tornillos, vale? Entón é máis áxil de desmoldar este que este outro dun pomo onde lle meteron 4 tornillos e tes que soltar os 4. Aquí temos 2, pero hai outros 2 que Solo por iso xa é moito máis engorroso, vale? E despois a outra cousa que estaba moi guai cando chegou a máquina, porque era novedade, pero agora a medida que usamos xa non está tan guai, é que esta máquina en concreto usa un sistema de rosca que estandarizaron nos planos de Precious Plastic, vale? Que son roscas de fontanería, vale? Isto ten un problema porque realmente esta parte de aquí é sobrante. Isto é unha cousa que tendría que ir seccionada e realmente é pouco práctico ter que andar a enroscar e a desenroscar, cando realmente entendemos que se pudese facer un cono, non? Como un avellanado e facer un adaptador aí ou unha peza para que encaixe por presión, simplemente por presión, como o gato vas a usar de todas a todas para facer o feche, con que encaixe por presión pensamos que sería suficiente. E aforraríaste este sobrante de plástico en cada peza, que realmente un pouco que nos está pasando. Esta peonza, realmente, o deseño inicial corta aquí, onde está poñendo o meu dedo. Realmente, bueno, igualaron o ancho, non, da boquilla, entón parece que é unha, pero realmente o deseño da peonza remataba aquí, vale, todo isto sobrante, bueno, entre a perda de tempo de enroscar, de desenroscar, este tipo de cousas, pois, bueno, a medida que vas traballando vas atopando fallos, e claro, ahora o rollo é ver de melloralo e facer un adaptador, e mellorar un pouco o fluxo de traballo. Mais que nada, porque o que queremos é empezar a facer moldes nosos, vale? Como fixemos pois iso para corte por láser. De momento co AutoCAD pois somos un pouco toupos, pero para copipastear cousas e facer cousas dásenos bastante ben. Copipastear e copipastear, non hai nada que facer, vale? Entón temos pois distintas chapas con distintas siluetas, vale? Que o que nos dá son posavasos que o que queremos inyectar. O problema que temos ahora mismo é que nos fai falla unha chapa que teña a boquilla, acorde ca máquina, vale? Aí onde non queremos meter unha rosca porque nos parece un despropósito, máis que nada porque o coñecemos. O que pasa cando metes unha rosca nas pezas resultantes é isto. Isto ten un pitote aí de plástico e isto cando está duro, isto non hai Dios que o corte. Pero de verdad, é super difícil. Este cortouse. Ese foi un experimento que fixemos con unha boquilla máis gorda, vedes que quedou unha cicatriz que é moi complicado de unificar, sí. Entón, bueno, nada, estamos dándolle voltas aí pois un pouco para facer os nosos moldes, non? A nosa fabricación aquí e tentar averiguar e coñecer os recursos para fabricar cousas aquí e que se nos poidan ocorrer certas cousas e materializalas en proximidade, vamos, sen ter que ir aos nosos amigos de Portugal ou a xente que vende, porque, bueno, non sei, a facer moldes de macetas entendemos que é un deseño relativamente fácil, pero se non tes os coñecementos é difícil de
materializar, non? E bueno, xa che digo, os prezos que está manexando esta xente realmente de 300, 400 euros cada molde de mecanizado CNC non acostuma baixar ninguén. Ten que ser un molde moi cutre para que fagan. Entón, bueno, non sabemos tampouco cuán acorde é ese prezo á realidade, non, do que custa facer eso. Entón, bueno, se alguén quere ou sabe da materia e quere botarnos unha man, pois estamos moi agradecidos e abertos a calquer colaboración. Eu quería mostrarlles a diferencia entre o inyectado e a compresión, Sí, porque me parece moi interesante. O inyectado, que sería isto, o que fai é fundir todo o plástico, como vos explicamos antes, no depósito onde se meten ao triturado, eso se funde, polo tanto, queda un fluido, inxéctase e queda todo moi diluído, non? Os colores, se mesturan os colores. Canto máis quente, canto máis tempo deixemos quentando, máis se van a mesturar porque máis se van a fundir, entonces os colores aí fan casi un color uniforme de mestura de cores, non? Fluidos, compórtanse como fluidos. Sí, pero isto é compresión. No. Sí, isto non é inyectado. Sí, perdón. Me está liando. Perdón. Sí, o que pasa é que esta é compresión. Este pasouse de tempo. Pero pasouse de tempo. Entonces fundíronse moitos colores. Si vos fixades, bueno, aquí non se nota moito porque sí que se fundiron todos, pero hai outras pezas na que se nota que o amarelo é o primeiro que se funde, por exemplo, polo que vos decíamos antes dos aditivos, que son diferentes. Sí. E non me quero enredar. A diferencia entre a inyección e a compresión é que a compresión guarda a forma dos copos. Non sei se me explico o que quero decir. Estos son copos metidos no mismo molde da inyectora, pero poñendo dúas placas con calor e deixando aí, sin deixalo moito tempo. Se o deixamos moito tempo, igual estas pezas comenzan a mesturarse, vale? Comeza, en vez de ser gris e blanco, acaba sendo todo un gris clariño. Non sei se me expliquei moi ben, pero xa que tiña aquí as dúas pezas, sí que quería que vos derades conta da diferencia e de que un molde pode valer tamén para a inyectora. Necesita a boquilla, pero a compresora utilízase a peza do medio simplemente enchendo de copos e é moi útil e bueno, é un resultado moi interesante para o meu gusto. Que no mundo Precious Plastic non vemos moitos deste tipo, casi todo utilizan inyectora e é o que eu iba antes de darme un pouco a cabeza a buscar outros métodos diferentes que non sean os das máquinas Precious Plastic. Ata aí o apuntamento. Posibilidade de extrusionalo a unha impresora 3D. Claro, é que é o que se fai, claro. De feito, para facer filamento, a forma é unha adaptación para a extrusora, conforme sai o fío da extrusora, unha sección determinada, o deixan que se enfríe durante un recorrido e teñen unha máquina pois cun carrete que recolle, incluso cun ventilador soplando, e iso vai xirando moi lentamente, vai recollendo a medida que a extrusionadora sai. E despois hai por aí tamén algún artiluxo ou vías de traballo para a impresión 3D con PET, vale? Tanto facer filamento de PET como algunhas que cheguei a ver que non sei se eran prototipos ou xa seguiron desenrolando, que eran como cun cazo, e ti botabas os copos e a impresora imprimía con copos de PET. E falar dos produtos que facemos, pois onde temos agora as chuletas para darvos a tal, é unha carpeta feita por compresión, esa é un Picasso carpeta, esa é unha carpeta feita de retales, de pezas sobrantes. Todas, de feito, bueno, se vos fixades coinciden aquí, coincide a cor, isto era o sobrante deste. E despois o que temos, o que xa vos dicimos dos moldes, bueno, pois facemos as peonzas para os rapaces que lles gustan un montón. Estos serían os pomos das portas, percheros, ten un montón de utilidades, bueno, aplicacións decorativas, e que fixemos un pouco de todo. Esta mariposa ten que facerse con algo, cunha lámina moi fina de plástico, como pode ser esta é finísima, e con sistemas de scrapbooking, é que é o guai, é darlle a cabeza, eso necesidade agudiza o inxenio e te pos a barallar e con esta lámina reparamos unha lámpada, porque o bonito tamén
utilizamos o Transparente. color transparente mesturado con algúns doutros para que deixe pasar a luz, arranxamos unha lámpada da farmacia daqui do noso pueblo e quedou super riquiña tamén. Podemos facer recortes, vale, cas formas que queiramos, o plástico, o bo que ten tamén é que se traballa un pouco como carpintería despois, ten as súas peculiaridades, non é exactamente como a madeira, hai dúas cousas que hai que saber un pouco para non rompelo, non? Que hai que furar un pouco antes de meter a broca final, tes que facer guías, moitas guías, para non forzar o plástico, porque sí que podes forzar e por fricción fastidialo. Xusto esa, perdona que te interrompa, é unha pregunta que fai Jorge, como de factible mecanizar unha peza desas? Moi factible, son moi fáciles de mecanizar. De feito, pois mira, vamos a eso, agora que estamos cos tochos, ela sacou un reloxo que fixemos, vale, que ten un espesor, penso que de 4 milímetros ou algo así, algo máis. E fixemos outra peza que esta sí que debe ser de 0,708, vale, que isto é un tocho. Xa che digo... Eso fixemos con intención de facer un taburete. Claro. Estamos tamén pensando en falar con algún carpinteiro que nos axude para... Isto se pode mecanizar. Isto se pode mecanizar por CNC, lle mandas, podes facer o que queiras. E incluso, pois, eso que vos dicía, con carpintería, caladora e folla de metal, por exemplo, un pouco trabállase como se fose madeira. A ese nivel non ten ningunha peculiaridade. E si, se queres facer algún buraco, para pasar un tornillo ou para pasar algún pasador, e vou irlo facendo pouco a pouco, vale? Con brocas das máis finas ás máis gordas. Non meter a gorda de golpe e lle dar, porque vai a facer calor, e que vai a deformar, e bueno, a podes liar un pouco. Pero bueno, iso, a base de ensayo e erro, vas aprendendo cousas. E si, os mecanizados é un tema moi interesante, que xa levamos tamén con el na cabeza un tempo, pero, bueno, como non coñecemos tampouco ese mundo, ninguén que traballe con el, pois aínda non nos tiramos así a piscina. Pero, bueno, pouquiño a pouco estamos arrancando aínda, como quen di. Solo, bueno, vin que ibas a coller o reloj antes, pero antes de nada, podemos comprar algo, solo que sexa por contribuir, se nos sentimos culpables, ainda que sexa. Se vos sentides culpables, o primeiro que tendes que facer é reducir o consumo de plástico, vale? Vamos aí a guinda final, traca final. Nos, despois de toda esta charla e cando lle damos aos rapaces, o que non queremos é que quede que a idea que vos quede na cabeza é que, bueno, pois como podemos reciclar, pois estupendo, non? A idea é que, aínda que paremos hoxe de consumir plástico todo a xente do planeta, perdón, teríamos plástico suficiente para traballar con el toda a vida. Entón, a idea é reducir ecos plásticos que teñamos que consumir, porque vanse a ter que seguir consumindo plásticos, esos transformalos, intentar evitar botalos ao contenedor amarillo, porque de aí, bueno, a información que temos é que se recicla moi pouco. A maioría do plástico que botamos acaba ou no vertedoiro ou incinerado. Polo tanto, hai que deixar de botar, se se pode, vale? Tomar moita conciencia de como son os envases que nos rodean, como son as cousas que nos rodean, como están fabricadas, se están pensadas para repararse, para reutilizarse, se teñen un bo deseño, este tipo de cousas. Bueno, hai determinados produtos que parece que están feitos a posta para non poder reciclarse, se venden como reciclables, non? Como o caso dos Tetra Bricks ou certas cousas. Por volver á pregunta que nos lanzache, Xavi, que nos íbamos por as parras, estamos a piques de abrir a tenda online, vale? Ainda estamos aí rematando os últimos flecos, e sí que queremos comezar un pouco a mover este tipo de cousas. De momento non temos nada, está cerrado. De momento temos estas bolsiñas que xa comezaremos a vendelas, bolsiñas de algodón reciclado co noso logo, e estamos facendo, pois, non podo decir moito, pendientes e detalles para ir, pois, financiando un pouco o proxecto, porque todo isto que vos decimos, todas estas máquinas que temos compradas,
son dos nosos aforros. A ninguén nos axudou de momento. Entón, a idea agora é empezar tanto coas charlas que facemos nos coles como cos produtos que vendamos de reciclaxe, pois financiar e facer o proxecto un poquinho máis grande e aceptamos colaboracións tamén. Se queredes axudar tamén estaría guai, pois eso, que alguén nos veña a soldar a rejilla esa que levamos 2 meses aí esperando ou algo así. Abertos o que queirades, nada, un pouco o de sempre, estamos moi activos nas redes sociais, aí sí que vamos lanzando e anunciando todo. Ahora, de feito, temos un sorteo que lanzamos hoxe para sortear un par de pendientes e comezar a circular un pouco isto. E sí, estamos en proxecto de aumentar o catálogo de produtos que imos vender, facer unha tenda online, venderlo en presencial cando vayamos a dar talleres e fagamos actividades. Nada, de momento todo o apoio que podades dar, pois realmente suscribir, denle a like e compartir. Quería contestar, preguntou aquí, bueno, non preguntou, é unha afirmación de Óscar que fala de que a reciclaxe é do 30%. Efectivamente, son os datos que se manejan a nivel europeo e España, pero sí tamén quero apuntar que nese 30% do que falamos reciclaxe hai varios tipos de reciclaxe. Hai un reciclaxe primario que sí realmente sería coller o polietileno, fundilo e convertilo de novo en polietileno, pero hai outros dous tipos de reciclaxe que son maioritarios, que nese 30% van a ser a maioría, que é un reciclaxe secundario que sería triturar e mesturar plásticos con area, con latas, con demais, para, sobre todo, formar carreteras, para as estradas. Industrial, sí. E despois hai outro que tamén está dentro dese 30 que se chama, que se di que se recicla, que sería a combustión do plástico para producir enerxía eléctrica. Obviamente, ese é un proceso moi tóxico, sí que lle sacamos rendimento, pero é moi tóxico, tanto como de formar estradas, quizás sea tóxico un pouco máis a longo plazo, pero ao final o plástico está quedando na nosa terra. Entón, bueno, ese 30% sí, pero acollelo con pinzas, sabes? Se te paras a diseccionalo, pois imaginando que sexa un 10 para cada a partes iguais, pois realmente o que se recicla é ínfimo e, bueno, máis que nada porque teñades o dato de que se lle chama e considera reciclaxe a combustión de residuos para transformarlo en enerxía eléctrica, que, bueno, pois, vale. Aí queda a cousa. Aí queda a cousa. Tabla con os diferentes materiais. Bueno, sí, hai tablas incluso en Precious Plastic. En Precious Plastic, na página de Precious Plastic, tes toda a información relacionada, está en inglés, é verdade, pero hai unha academia inteira de formación onde están todos os tipos, polímeros, os fumes, temperaturas de fusión, está moi ben documentada. Nos vamos facendo diapositivas e presentacións un pouco en función das necesidades das charlas que vimos impartindo por aí, pero, bueno, sí que como realmente bebemos moito de Precious Plastic porque foi sí, o comenzo de todo, claro, é a base de todo. Seguimos compartíndonos porque nos parece un proxecto que é super interesante, que está moi evolucionado e ben traballado. E que nos gustaría ter moita competencia, moita xente que faga o mismo e non se trata de ser aquí os únicos nin nada, bueno, que a xente se conciencie sobre todo e cada quen que poida montar un taller destos, pois sería estupendo. Quizáis máis enfocado a institutos e demais, quizáis non talleres nas casas, non é máis sinxelo que se monte un taller destos, pois nunha universidade, nun campus, non sei. Por zonas, eso depende. Realmente, o que sí teñen estes talleres, por facer así o último hincapié, que realmente sí que fai falla polo menos unha persoa responsable ou dúas para o fluxo de entrada de plástico, limpeza, hai que ser moi constante. Simplemente eso, sinalarvos. Nos fixemos unha recollida de 15 días en marzo, paréceme que foi sobre marzo, xuntamos plástico que ainda o temos aí agora. Chegounos máis plástico de outras pequenas recollidas de concellos por onde pasamos que nos dixeron, nós temos tapóns aí, levádelos. Bueno, levámolos. Temos ahora mismo tanto plástico sen sequera sair moito a buscalo que non podemos, realmente, que a trituradora que temos e que a infraestructura que temos, non podemos dixerilo e facerlle transformación. Entón, e que non nos entran os coches no garaje. Necesitamos outro garaje para o plástico. Sí, hai que ver a logística, os espazos, bueno, a ese nivel Precious Plastic está ben pensado porque está bastante profesionalizado,
hai ferramentas para orientarse un pouco en todo este tema e nada, que florezan os talleres, que reduzamos o uso e que reciclemos moito. Eu mentras vai chegando algunha pregunta que é un pouco de lag, que antes te interrumpín sin querer cando estabas a punto de enseñar o reloj que tes aí atrás. Por se eu querer retomar. Se queredes enseñar o reloj ese... o reloj, sí, bueno, en realidad... Onde parece, sí. É que te interrumpín antes. Nada. Isto é como a outra lámina que vos ensinamos, e poñer o mecanismo, o sea, é tan sinxelo como eso. Isto, o que facemos son con planchas de 2 dimensións, collemos o que é o borde, e enchemos con flecos, neste caso, pois nada, unha base de branco e transparente, uns puntos de color, tan sinxelo como eso, o burato do medio, bueno, é dun dos produtos máis resultones, non? E máis sinxelos de facer. Sinxelos, aínda que leva o seu tempo, polo tema do enfriado, o enfriado sí que nos leva tempo, estamos pensando en facer a parte das máquinas as planchas de enfriado, porque senón nos inutiliza as máquinas. Parte realmente da problemática que ten un pouco vender estes produtos, vale, é que cando te pos a facer os cálculos dos costes materiales, dos costes enerxéticos, dos costes de tempo, van a ser sempre produtos moi caros, porque demoras moito tempo en facelos, demoras moito tempo en recopilar todo ese material, en ter os cores para poder facer ti as túas misturas, ten un custe enerxético e de recursos moi grande, vale? Entón non pode ser barato. Nos unha peonza destas é que non podemos vendela por menos de 7 euros porque estaríamos poñendo cartos nos do noso bolsillo para facer peonzas. Tampouco se trata diso, non? Ten que ser unha cousa que sexa sostible a todos os niveis, non? Para poder xerar un emprego e unha iniciativa que perdure no tempo e que teña a súa estrutura, ten que haber unha viabilidade económica e ten que estar eso atado. Entón, a parte de poñerlle prezo a estas cousas, do que máis complicado nos está resultando, porque é moi difícil calcular exactamente. E incluso, obviamente, aquí é moi caro porque é a nivel moi pequeno e son, bueno, sabedes como traballamos, pero incluso a nivel industrial sigue sendo máis caro reciclar que fabricar o plástico dende petróleo virgen, polo tanto, aí seguimos tendo un problema, non? É moi caro reciclar e síguese producindo máis plástico virgen que plástico reciclado. Polo tanto, insistimos en que a solución e non consumilo, prácticamente. Todo o que se poida, non consumilo. Claro, hai novas por aí, non, que alertan ahora mismo por parte dos fabricantes de envases, alertan da escasede de materiales plásticos para reciclar. Pero esta alerta é debido a alta demanda por parte dos consumidores. Entón, que o problema non é que non haya suficiente plástico, é que estamos consumindo demasiado, hai que parar a roda por ese momento, vale? Entón, bueno, isto sí que ten uns entresijos así que ainda están un pouco difusos, que non axudan moito estas normativas, porque saiu agora da UE, proíbe os plásticos dun solo uso, ainda non está legislado en España, sin embargo, hai fabricantes que xa están facendo a trampa, porque, vale, están prohibidos os plásticos dun solo uso, pero se fago un cuberto que é desechable os 5 usos, xa é reutilizable. Entón, meto máis plástico e fago un útil con máis plástico do que tiña antes, que ao final é un plástico desechable. Estamos agravando o problema. A trampa que se está facendo, que desde este ano en Europa, non en España, porque non está regulado, no resto de Europa sí que están prohibidos os plásticos de un solo uso, o que están facendo é o que dixo Fabián, engrosar un pouquiño esa cuchara ou ese tenedor para que pareza que pode ter, en vez de un, que poda ter 2, e que é como de broma, non? E a partir de aí xa non é un plástico de un solo uso, porque é de 2 usos, pero cando tiremos, temos o doble de plástico no vertedoiro, polo tanto, onde se fai a lei, se fai a trampa e seguimos con esas e seguiremos moito tempo, por desgracia. Ahora estamos chupando os microplásticos, que eso botaría para outra charla, os microplásticos, dos anos 80 e 90. Polo tanto, todo o que se xenerou estes 30 anos hasta o día de hoxe, vaise a chupar no 2050.
chupar no sentido, perdón, o sea, bueno, que vai a estar nos mares, desfeito, literalmente o vamos a tragar e a respirar e a comer como facemos a día de hoxe. Sempre decimos nas charlas, 5 gramos semanales comemos, ingerimos cada un de nós de plástico, ao peso dunha tarxeta de crédito. Así que, bueno, nos peixes, nos mariscos, en todos os lados. Hai incluso estudios a día de hoxe que os plásticos, os microplásticos máis pequenos, xa chamados nanoplásticos, se introducen nas nosas células. Son capaces de atravesar a pared celular. Estudios científicos. Non, bueno, é un tema moi delicado, é máis grave do que a maioría nos pensamos. E despois certas solucións que se están ofertando ahora, xa por poñer un remate a este, como é o tema dos bioplásticos, estáse xerando un problema máis en termos de que non hai unha cadena de reciclaxe nin unha información para a cidadanía sobre estes materiais, vale? Están aparecendo certas bolsas de plástico que poñen unha chisma OK compost, que poderías pensar que a podes tirar ao composteiro, pero a cruda realidade é que no teu composteiro de casa o normal non se vai a degradar, vale? Necesito as temperaturas superiores a 60 grados, 75, entón, eses plásticos deberían de ir a unha planta de compostaxe. Isto quere dicir a un contenedor marrón nas cidades nas que os hai. Hai cidades que non teñen esa recollida dese tipo de residuos. A xente non o sabe e sin querer está botando bioplásticos nos plásticos, está aparecendo moito, estáse ahora mesmo como a xente é reacia a usar un plástico, era mellor usar un plástico bo que non facer estes inventos, e facer un invento que non está legislado, que non hai nada que o sosteña, bueno, realmente falamos desto un pouco porque é un problema que nos está comezando a aparecer ahora, vale? Que está un pouco de moda, que nos supers e tal, ahora todo o mundo ten bioplásticos, incluso en algún festival tes 2 vasos, un de plástico puro e outro lado de bioplástico. Ninguén dos que está traballando no festival o recoller vai separar os de plástico dos de bioplástico. Van a xuntar todos, van a ir ao contenedor e ao final non se vai a poder reciclar nada porque están misturados os materiais e non se pode garantizar a uniformidade non da mistura. Entón, bueno, nada, que estedes pendientes do que nos rodea. E os bioplásticos, a xente se pensa que se poden tirar ao chan porque se degrada. Precisa un sistema de degradación, precisa unhas temperaturas moi altas e unha situación moi específica para degradarse. Non é tan sinxelo. Os bioplásticos atragantan aos peixes e aos páxaros igual que calquer plástico. Vamos, que non se pense a xente que xa está todo arranxado. Temos aquí unha pregunta de Frank que é moi interesante e nos vai a facer descubrir un segredo noso. A prensa. A prensa, temos unha especie de prensa moi rudimentaria que sí que vai con roscado e con presión. Non sei se é exactamente do que nos estás falando, pero senón mándanos un privado e vemos eso, porque eu non sei se te rematei de entender. Aclarar os moldes entendo que son os de 2 dimensións, se fala de prensa. Pero bueno, isto podemos falar. Escríbenos por privado e comentamos sin problema. Que igual tes aí unha boa idea, estamos nos aquí a... Non desvelades secretos, que tampouco... Que non sexa culpa nosa que desvelades un secreto. Bueno, no, o que temos é unha plancha moi rudimentaria de calor, de camisetas, unha chisma de estampación de camisetas. Dá moito juego tamén. Por iso pensei que se refería a ese tipo, porque tamén ten un método de presión e unha rosca para presionalo. Con eso, obviamente, só podes facer cousas de 2 dimensións. Claro, ao final... Que se poña en contacto con vos e xa comentades con el. Claro. Que se dá por enterado. Termoplásticos, calor e presión. Calor e presión. Con iso volven ao seu sitio. Ou o sitio que os queres levar ti, claro. Bueno, pois vamos a ir cortando porque se fose por min estamos aquí todo o día. Pero bueno. Un pouquiño por arriba. Estuvo genial. Nada, primeiro de todo agradecervos a vos que compartises hoxe a mañá, indo por encima cando mañá é festivo en Galicia, o sea que hoxe é un sábado das 12. Encantados. Convidarvos a vir ao local, xa sabedes que agora estamos abrindo os sábados pola mañá, pero bueno, temas sanitarios e todo, avisádenos antes e claro. De acordo.
Aos demais, pois nada, moitas gracias a todos por vir. De parte de Óscar Freite, que fixe un par de preguntas, tamén moitas gracias pola charla. E vémonos noutra. Claro, na esperamos que seguinte. sí. Vale. Calquer cousa, xa sabedes onde atoparnos. Páxina web, redes sociais e todo eso. E nada, moito gusto, un placer enorme, encantados da vida. Bueno, moitas gracias a todos. Chao. Veña. Veña, Chao, hasta logo, chao. chao. Gracias.